Bueno, pois benvidos e benvidas, gracias á xente que nos acompaña nesta mesa. E o atraco que lle fixemos aquí a Susi de Radio Redondela, porque nos fallaron varias persoas de diferentes radios. O que imos a tratar nesta mesa, o podcast na radio local, son diferentes aspectos, non? Por un lado temos o que é a radio tradicional e como se adaptou ao podcast, e noutra banda temos xustamente o contrario aquí as compañeiras de Radio Estrada, que nos van a decir xustamente que elas crearon un podcast para unha radio, non? É así é como imos a levar esta mesa. Facendo un pouco fincapé tamén que xustamente pois o 73% aproximadamente da poboación escoita a radio en algún momento, vale? Pero ao redor de 15 millóns de persoas escoitan podcast diariamente, no? Entonces, e como a radio tamén é o medio de comunicación que mellor se adaptou sempre aos cambios que houbo, tanto nos modelos de consumo como tamén nos medios audiovisuais. Para eso acompáñame Germán Esteve de Radio Allariz, moitísimas grazas, tamén María Jesús Queimaliños de Radio Redondela e, por outra banda, Paula Carro e Bea Bravo de Radio Estrada. O primeiro, antes de nada, pois xustamente, detectades diferencias xeracionais, rapazada que nunca prende a radio, pero que sí que escoita podcast por aquí, Germán, veña. Bueno, a nivel de... Hola outra vez, estiven antes falando do Galiportus e agora pois, é un orgullo tamén falar de parte da Radio Allariz, a única emisora que nos queda na provincia de Ourense, digamos, con unha mínima cobertura e unhas garantías e un equipo detrás. Entón, pois, un saúdo moi grande tamén a Carlos, o técnico, e a toda a xente que colabora na radio. Con respecto ao que, entre os cales me incluyo, claro, co meu Galiportus digo que o salto que comentas, sí que é certo que, a ver, eu, pois claro, xa fixen radio, xa a primeira vez con Radio Allariz xa foi hai 20 anos, éramos unhos rapaces e facíamos a feira do 15, daquela era moi común porque evidentemente non estaban as redes, nin estaba, pois os formatos eran os que eran e había moito máis mundo real e menos mundo digital. Digamos que en canto me propuxeron colaborar aquí neste programa de variedades, de personaxes e de risas varias con 18, 19, 20 anos, pois lanceime. Entón, a min na propia experiencia persoal xa me di que sí, houbo un salto importante e hoxe é moito máis difícil que a rapazada faga grupo e colabore e se pase pola radio e propoña. Digamos que sí, é unha realidade, que en facemos programas de 35 para arriba. Hai un salto aí grande de xeración, pero sí que é o que comentas. Hai moito rapaz, hai moita xente que con diferentes inquietudes, falaba antes o compañeiro de Recuncho gamer, non tan gamer, é dicir, hai xa, quero dicir, ser novo non significa ser menos que ninguén, sí que é certo que escoitan moito podcast, menos radio, xeneralista, mais o podcast está moi presente na xente nova. Non sei se che respondín o que Sí. Susi. Eu penso que a radio local, polo menos, fixo dos podcasts é unha necesidade, quero dicir, non temos persoal, non temos moitos medios, entón ao final é xente que colabora e certamente se acaban convertendo en podcast cando eles o que pretendían era simplemente pasar pola radio, facer un programa, pero é unha cuestión de adaptarse aos tempos, non é que veñan a colaborar pensando nos podcasts, por eso o que decía el, que é xente normalmente de máis idade, non direi maiores, porque boomers, eu estou nese grupo. Pero sí é certo que a xente igual máis nova non se achega á radio, porque xa van directamente ao podcast e a comunicarse en internet. Temos a xente nova, neste caso a nosa esquerda. Gracias, Pablo. Que é xustamente o contrario. Vos fixestes un podcast, Fechadas no baño, e ese podcast comezouse a emitir en Radio Estrada, non? Sí, foi unha necesidade por ambas partes, a verdade. Nós queríamos facer algo así, porque somos amigas e compañeras de traballo, un pouquiño como terapia, non? De dicir, bueno, vamos falar das nosas cousas, de ver a ver que sale disto. Por outra banda, en Radio Estrada, o director Damián díxonos, pois, se queredes unha canle perfecta para empezar a experimentar, Aquí estamos nós. Foi así, e de momento, pois mira, estamos aquí colléndolle o ritmo. Moi ben. Que problemas vedes vos adaptar a radio clásica ao podcast? Hai algún tipo de problema? Quen se encarga de edición, da subida dos podcasts? Neste caso, vos facédelo todos, entregades o produto final, non? Sí. Cando é un podcast xa para a radio, son os propios creadores quen se encarga, pero nas radios municipais... Eu teño a sorte de contar con Carlos, é dicir, eu xa comentei antes, tiña a idea de facer o podcast, pecharme no estudio como casi todos e elí darlle para adiante as ideas. O que pasa é que tendo a opción da radio municipal, pois é unha xanela que tes aberta e hai que aproveitala. Hai un técnico contratado que é o que se encarga dos contidos, é un que se encarga das continuidades, de encontrarche un oco no estudio si queres gravar, si tal. El é o que prepara todo. A mí sácame moito traballo, porque eu bastante teño ca cuestión xornalística, con encontrar os convidados, a preproducción, preparar o guión, a escaleta, facer o programa, que che quede ben tal cual, como para despois tamén dedicarlle á postproducción. Entonces, que me gusta moito ese falso directo que comentaba tamén Pepe antes e tal, é dicir, darlle pois que o programa teña viveza e non andar con moitos cortes. Sí, é o técnico o que moitas veces se fai ese traballo tan importante. É que claro, Radio Allariz, polo visto, é unha irmán rica de Radio Redondela, sí, porque pensando, eu estaba calado, pero Radio estaba Redondela non hai técnico, non hai nada, o sea, facemos todo tampouco. En autocontrol, co cal aquí é, bueno, vivimos grazas, sobre todo, a eses colaboradores que de xeito desinteresado se achegan á radio, eles preparan todo o programa, eles traen a música, eles e logo nós o único que facemos é en autocontrol gravamos. E eu tamén me encargo de subilo ás redes e aí, claro, eu noto tamén que non podo competir coa xente máis nova. Eu ao final subo ás redes e punto. Todo isto de QPI e de non sei, eu subo ás redes e que sexa que se espalle ou non. Sempre hai que apartar un remanente para empresas como Actual Comunicación que che fan eles todo xa. Sí. No voso caso, vos editades, dades o produto final, pero a subida ás redes que facédela vos tamén ou xa o fan dende a radio? Sí, en Radio Estrada súbeno a iVoox, aí estamos presentes para quen nos quera escoitar. E logo, pois sí, estamos pendentes, verdad, Bea? Sí, de ter pois unha red social, porque consideramos que é moi importante. Claro, porque unha vez subimos o produto a iVoox aí o deixamos, pero despois o que é a promoción en outras plataformas como pode ser Spotify ou se non daslle visibilidade en Facebook, en X agora e este tipo de cousas, claro, faise dende as radios municipais. Claro, é que nós temos unha páxina web. Entón, claro, temos todos os podcasts aloxados nesa páxina web e publicamos en Facebook e en Instagram e sempre con un enlace, porque ao final o que queremos é que todas esas persoas acaben na páxina web. A ver, a mensaxe tampouco aquí que pareza que a Radio Allariz é a BBC. Quero dicir, o que pasa que si que che fai o traballo Carlos, empaquétache, prepárache todo, despois toma, aí tes o paquete colazo. Ahora búscaste túa vida el o que fai é emitir, programar na grella, sacar contidos, e aí vai o Galiportus un programa máis, e despois ti tes a bola no teu tellado. Colles o paquete, colles o episodio, e despois a partir de aí, evidentemente, alóxalo en iVoox, redifúndese en Spotify, Podgalego, Deezer, Apple Podcast, bla, bla, bla. Tú faslle, si queres, difusión en Instagram, onde sexa, medrando como todo o mundo, depende das ganas que lle queiras meter ao teu proxecto, e mesmo en YouTube tamén, que tamén o estamos intentando subir. O que pasa que, bueno, claro, o técnico chega hasta onde chega e ten máis programas dos que atender, como para despois atender das redes de cada un. Hai unha cuestión que me pasou a min esta semana, porque, bueno, eu dou obradoiros e cando falo da sensibilización de cando se sube algo a internet que nós perdemos o control sobre iso, e sempre poño de exemplo o podcast do meu programa, simplemente buscando en internet, en Google, poñendo o nome e podcast, non? E apareceume unha cousa moi curiosa, que o meu podcast aparece en Podimo. O sea, eu quero <laughs> dicir, aparte de todas esas plataformas, cando eu só o subo a tres plataformas, non? Dereitos de autor, quen monetiza eso? Porque nós, claro, aceptamos as licencias de todo para subir a iVoox, falando co director da radio e tal, eu dicía, bueno, pois o que pode ser é que igual teñan un convenio iVoox con Podimo e lle den os contidos libres, o sea, gratuitos. Non? Temos pasado a vos algo, vos o podcast é máis reciente, son creo que 6 capítulos sí. Ata o día de hoxe, pero vos cos contidos notades que aparecen noutras plataformas que non son as vosas propias e que eles pola súa conta son plataformas de pago e que vos non estades monetizando? Sí, bueno, eso, arrancas un pouco con iVoox, como iVoox, digamos que só podes aloxar X episodios, pagas unha cota anual e permíteche aloxar todo o que queiras. Nós xa levamos iso dúas temporadas e ao final temos cento non sei cantos episodios, porque eso, louco ou loucos da temática galaico-portuguesa. E despois, digamos que iVoox despois reparte. Eu pérdome bastante con Spotify, porque non sei moi ben o Spotify for Creators de non sei cuánto, non sei moi ben como analizar aí as métricas. Entonces, céntraste un pouco en iVoox, que é bastante máis opaco, porque tampouco sei moi ben as estadísticas aí como van nin como non van, pero digamos que a partir de iVoox, pois aí está. Está o que diste, para un lado, para outro, e un pouco perdes a pista de como van os dereitos, as métricas e as repercusións en cada tal, pero si parte todo de iVoox. No voso caso, non. É que non teño nin idea, para min xa che digo, eu é subilo á páxina web, a partir de aí enlazalo un par de redes. Vos subídelo propiamente á vosa páxina web. Sí, non, sí. Non se sube, non o subides a iVoox, non? Non. Vale. No, eu, bueno. Eu estou moi perdida, eu son a veterana aquí. No, tamén é outro xeito de tamén levar tráfico á vosa páxina web e que non se perda nin se vaya diluindo, non, noutras plataformas. Está ben. Bueno, vos iVoox, en principio, de momento, despois sí, a páxina web de Radio Estrada e sí, tal, tamén. non? Falaban Nuria antes tamén, que me pareceu importantísimo, tiña eu tamén aquí apuntado, de utilización do podcast como arquivo de memoria colectiva. A nós pasounos en Radio Estrada porque nos levamos, facemos 30 anos este ano, non? E entón, hai arquivo, hai memoria da nosa vila que o perdemos porque cada locutor ou cada colaborador que pasaba por alí pois o levaba incluso en minidisc ou este tipo de cousas. Entonces nós agora non temos acceso a ese arquivo. Grazas aos podcasts, aloxalo tanto sexa en iVoox ou en páxinas web, sí que podemos facer esa memoria colectiva, non? A min a páxina web me parece un recurso moi interesante, porque aí sí que quedan aloxados todos os programas, todas as entrevistas, todas as noticias, noticias con cortes de voz, todo iso sí que queda para, en principio para sempre, non sei <laughs> si en algún momento iso desaparecerá aí na rede. Os dominios e tal, <laughs> claro. Sí. Eu desde aquí, pois, desde este altofalante tamén un pouco aludir aos diferentes programas de Radio Allariz que levan, se me escoita. Escoitasme, sí. Digo que a programas que levan non experiencias recentes como a miña, sino a programas que levan desde os 90, desde que comezou a radio, a radio municipal a funcionar, como o Cartafolk, que o que diste é unha memoria viva desde o 92, penso que é Miguel Fernández, unha aperta tamén para el, que leva 30 e pico anos facendo Cartafolk, ou Viaxe a Toyland, tamén de Noelia Almenara, tamén sobre, bueno, un pouco especificando aí sobre folk e country norteamericano e demais, Cartafolk sería máis, evidentemente, cuestións de folk. Bueno, son dous clásicos da Radio Allariz que levan 30 anos, os protagonistas tamén foron evolucionando xunto co propio programa, e, bueno, fálanos de 3 décadas de radio municipal espectaculares. Claro, que se pode ir, nós é o que comentaba, temos viaxes a Argentina, viaxes a Cuba, cando foi a banda municipal, viaxes a Brasil, que se fixera toda unha xira, que temos só algún pequeno extracto. A vós tamén vos sirve tamén para esas conversas que tendes en fechadas no baño, que ás veces tamén, cando se fan uns podcasts de entretemento, que é máis a vosa liña, parece que só é humor, pero o humor tamén ten unha connotación social e tamén nos serve de arquivo para documentar o que está acontecendo nese momento a nivel social, non? Claro, ese era o noso interés fundamental, falar de cousas moi serias. En tono humorístico, non deprimir a xente, senón dicir, mira, de aquí tamén se sae, podemos atopar solucións entre todos. É de dicirlle á xente que todas esas cousas que lle preocupan a todo o mundo realmente son cousas compartidas, que ás veces parece que temos preocupacións ou que vemos as cousas nós dun xeito moi específico e que non hai ninguén máis que teña esta visión, que non sexamos alarmistas nin nada, que comparta a nosa visión. E entón, nós partimos desta base. Ademais que eu creo que precisamente os podcasts o que fan é darlle voz a moita xente e permitirche encontrar xente que pensa como a ti, xente que ten o teu punto de vista, xente que non é especialista nun tema, pero que ese tema lle importa. Quere saber máis, sempre che gusta compartir visión con outras persoas. E tamén ese romper barreiras xeracionais, non? Porque sí, hai xente de todas as idades que seguramente vos vayan comentando o podcast e poñéndose en contacto convosco. Sí, bueno, xa che digo, somos moi novas aínda no mundo do podcast, pero sí que nos gusta moito eso, a conexión interxeracional, porque imagino que nós os venres pola noite, cando nos emiten ás 9:30 en Radio Estrada, se alguén lle pilla no coche cos nenos ou con adolescentes ou mesmo un señor ou señora xubilado, pois pode conectar con nós perfectamente. Sí. Claro, porque o utilizar a plataforma da radio para emitir o podcast, o que facemos nós é o proceso inverso a moitos outros podcasts, que eles chegan a eles unha audiencia específica. Nós ao revés, temos o noso contido e partimos da audiencia de Radio Estrada. Facemos exactamente ao revés, temos unha audiencia amplia, moitos podcasts teñen unha audiencia que está especificamente interesada nese contido. Sí. Xustamente, pois falando de contidos específicos, as campañas temáticas funcionan mellor como podcast? Cando temos por exemplo, agora está á volta da esquina o 25N, pois en vez de facer un programa especial, pois vamos a facer un podcast. Eses tipos de podcast funcionan mellor como as campañas temáticas. A mí non me pregunte. A mí non me metas. Sí, penso que é un pouco si fas, non, unha serie específica o que dis sobre o 25N ou sobre educación, sobre sanidade. O podcast permíteche segmentar moi ben e permíteche que tú teñas pois X episodios aí concretos sobre calquera temática hiper mega fragmentada. Entón sí que o podcast específico funciona moi ben. Sí. Vos a nivel humor tamén, non? Supoño, sí, porque xa son categorías que a xente busca, non? Claro, humor feito por mulleres, non pra mulleres exclusivamente, pero sí que ao mellor a perspectiva feminina está moi presente, sen dúbida. Volvo ao principio xa para rematar. Vexo que Ana está relajada falando, entonces supoño que vamos ben de tempo. Creo que están mirando Tinder. Si, fíxome match, non tal, mira, aí están. Bueno, é que a mocidade xa sabedes que están cas redes sociais e están ao deles. Efectivamente, entón. A mocidade, como achegamos a mocidade á radio, non? O podcast decíamos que, bueno, que pode ser un bo xeito, pero nós cando levamos aos centros educativos a radio, a eles o que lle gusta é poñerse os cascos, poñerse diante do micro, ver a pecera, non? Entón, bueno, como quitamos a rapazada e a mocidade das redes sociais e do móvil e como os achegamos á radio tradicional, non? Traballades con institutos, con escolas tamén, para poder achegar a mocidade á radio tradicional. A ver, eu creo xustamente que o podcast o que fixo, non sei se é o que estás intentando dicir, é afastar a xente da radio, ás máis novos. Cando eu comecei na radio en Redondela, viña xente moi nova que quería facer un programa. Por qué? Porque non tiñan as ferramentas na casa para facer un podcast. Entón o que querían era, teño unha inquietude, me gusta a música rock, me gusta, bueno, o que sexa. Entón, me achego á radio, oye, podo facer un programa? Querría falar disto, eu podo gravalo aquí? Sí, por suposto. E vais a emitilo? Sí, non sei que. Claro, agora igual dicen, para qué? Si xa teño a forma de facelo e de espallalo a través da rede e o fago na casa cando a mí me peta. con quen quero, non teño que coordinarme cunha emisora, pedir permiso. Eu creo que o afastou. Sí que vamos aos institutos ou intentamos que os institutos veñan a nós e sempre hai moito interés por parte dos profesores e tal, pero ao final moitas veces quedan en nada. Queda moito interés, pero é difícil coordinar horarios, é difícil mobilizar. Logo, sí é certo que agora os centros educativos casi todos teñen unha radio. Entón, bueno, vanse facendo cousiñas, cousiñas. Sí, un pouco eso. Eu estou un pouco fora do tema. Casualmente outro día falei ca Escola de Idiomas de Ourense, sí que hai algunha posibilidade de colaborar, é dicir, entre o medio de o que significa a radio escolar, que sempre funcionou e houbo cousiñas, e con cuestión tamén de centros educativos, neste caso de educación non formal, para pois un pouco facer esas colaboracións a nivel lingüístico, Galicia, Portugal e demais. Eu si me deixas 10 segundos simplemente, Sí, claro. Gustaríame facer aquí o chamamento para a importancia da radio municipal tamén como significante. É dicir, eu cada vez que intento contactar, eu que sei, con un músico portugués, con Pauleta que xoga no Benfica, que é galega e tal, de Redondela, que dicir, ou do lado galego tamén. Mesmo acabamos gravando un programa en Estrasburgo, no Parlamento Europeo, por unhas burocracias e unhos trámites e unhas normativas que intentan achegar estados e reducir trabas burocráticas entre fronteiras. É dicir, todo isto é gracias á radio, porque eu como Germán Estévez, sí, moi ben, teño moita labia, o que tú queiras, e moitos contactos, e mil tal na axenda, vale, pero eres Germán Estévez. É dicir, cada vez que intentas chegar a un gabinete de prensa polo medio, hai un filtro, hai cales, quen eres tú, de onde é tal? Ah, o señor Liga da Galiza, o señor é o tal... Sí, vale, moi ben. O señor é de cual medio? Sí, Radio Allariz. Ah, é unha radio. Ah, o jornalista galego. Ah, é radio. Digo, no meu perfil de entrevistas da actualidade e demais, ter a marca de Radio Allariz detrás é fundamental. Entonces, eu tamén quero reivindicar ese papel e ese formato híbrido entre o que é a túa marca persoal e o apoio da radio municipal, sen o cal sería imposible chegar a certa xente que xa che di directamente ponta a cola. Claro. Ponta a cola. Está moi ben que me chames si eres un influencer moi tal, eu non sei que, e o meu escaparate aquí con el Jorge Wild. Cantos millóns de seguidores tes? O Jordi Wild, tal, pero cantos millóns, quero dicir, si non eres ninguén, con todo o cariño para o que facemos nós, Xa. pois, ostras, está Radio Allariz detrás. Entonces, oye, pois é un medio, máis pequeno ou máis grande, pero aí está para apoiarte. Vos notades tamén ese paraugas, non? Sí. Que administra Radio Estrada xustamente o voso podcast. Claro, ademais é que para nós a radio municipal en xeral parécenos que é un medio excelente para chegar a toda esa xente que por suposto non se achega aos podcasts, pero que sí necesita pois estar no mundo, por así dicilo, non? Desde estar informado por comarcas, das súas cousas da súa terra, esa cercanía que teñen as radios municipais, que é importantísima tamén como gabinete psicolóxico, verdad? Que tamén chama moita xente. Sí, bueno, eso, penso que nos pasou a todos, non? Que a xente chámate, que se me acaba a canción. Bueno, pero a min non o rollo. Bueno, tamén se agradece esa cercanía. Eu sempre poño un exemplo, a nós en pandemia éramos nós o enlace entre a xente, o centro de salud e as farmacias, porque o centro de saúde estaba colapsada a centraliña, nós tiñamos liña directa co xefe de servicios e con todos os teléfonos dos farmacéuticos, e había xente que tiña que tomar bueno, a súa medicación pautada recurrente que mensual, que se acababa e non se lles estaba dando prioridade entonces chamaban á radio, nós chamábamos ao xefe de servicios, despois á farmacia, xa tes a medicación, tal. O sea, fixemos esa labor en pandemia que é moi... Bueno, aparte de atender divorcios e cosas así. Vale, pois veña, as tapas mandan, non? Somos país de tallada, entonces temos de... Xa para rematar, entón, como atraemos xa a eses novos públicos? Temos o podcast Transformación do que é a radio, non? Cada un, pois, eso, plataformas, páxina, pero todos utilizamos o que ven sendo o podcast xa para crear contido ou para darlle difusión aos nosos contidos. Pero como podemos seguir atraendo o público? Necesitamos tamén facer eses pequenos shoots, eses reels de Con atención aos 3 segundos que dicía Lorena, meternos en TikTok tamén coa ligazón dos podcasts. Como ten que seguir avanzando as radios municipais para chegar a esos públicos? No, ia decir que esa é a miña pregunta tamén, se alguén me pode contestar. Bueno, pero a idea de Radio Redondela para achegarse a eses públicos. É evidente, si buscas a cantidade ou si buscas a calidade. Si buscas as dúas cousas, que é o ideal, pois sí que, a ver, é dicir, non hai moito máis de onde quitar. E refírome que si queres ser un programa clásico de radio municipal, soñador, idealista, ademais, que tamén está moi ben, pois as cousas quedan no que quedan. Si queres chegar a públicos grandes, neste caso, si nós queremos penetrar no mundo lusófono con 300 millóns de falantes, oi, que está pasando aí entre o norte de Portugal e a Galiza, tal, non sei que, non sei canto, moita xente chega a ti grazas ás redes, grazas aos reels, aos shots, aos que tú queiras. Entón, ou estás nas redes ou non estás. Eu tamén non quería poñer moito a miña cara, e ao final algunha vez vai ter que aparecer e dicir, tendes que escoitar tal e cual que está moi ben porque isto por aquel, aquel. Entón, é evidente, é dicir, ou te adaptas ou se non, pois podes ter moita calidade para catro. Depende do que queiras. E vós tendes pensado dar o salto ás redes sociais aí para a promoción do Sí, voso claro, podcast? porque ata o momento dependemos das redes de Radio Estrada. Radio Estrada ten que atender a moitas cousas, non a nós especificamente. Entón, sí, claro. Ademais que é unha cousa que nos axuda a nós e axuda a Radio Estrada tamén. Sí, é Así que está perfecto, sí. Bueno, pois ata aquí, xa sei que foi breve pero intenso, así que moitísimas grazas a todos por asistir.